Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Pedras. Vos fixastesvos en que no xardín sempre vai sol? Agás pola noite, claro, porque daquela o sol está noutra parte. Quen me dera saber onde exactamente? Porque se non está aquí, quere dicir que está noutro sitio, non? Pensastes niso algunha vez? A ver, xa sei o que pensades, que é mellor que o mire nun libro, porque nos libros explícase case todo. Unha vez consultei un libro. A que sí, Olga? A que teñen todo o que un queira saber? Certo que non se pode buscar unha receita de cociña nun libro de historia, porque non se atopa, pero se se busca nun libro de cociña, atópase fixo. Ou non, Olga? Claro, Rita. Perdoa, pero estou a facer os deberes e non me quería desconcentrar. Non, por min non te preocupes. Eu só penso que te estaba a dicir, Olga? Ai, Rita! Shhh. Ai, Non, Rita, agora non teño tempo para falar. hai que ver que traballadora estás esta mañá, Mumu. Bótache unha man. Bota. As cadeiras son un invento bárbaro. Imagina que non existisen. Tiñamos que sentar no chan, que é cómodo, pero ás veces apetece sentar nunha cadeira. Hai cadeiras de moitas cores e de moitos estilos. Hai cadeiras plásticas, con repousabrazos, sen eles, brancas, verdes, azuis, amarelas, moradas... En fin, que hai cadeiras de todas as cores. Tamén as hai de ferro e de todas as clases de madeira. Xa case está. En canto termine, vou botar unha soneca dunha hora. Que me estará a contar Rita? Voulle dicir que se deixe de leria e se poña a barrer o chan. Que xa o sei, Mumu, non fai falla que me contestes. Ti e máis eu entendémonos con só unha mirada. Sei ben o que pensas. Non é que eu sexa adiviña nin nada polo estilo, é que te coñezo a fondo e por iso... Estou moi cansa. Vou botar unha soneca. Perfecto. Descansar é moi bo. Eu tamén estou cansa. Non será polo que me axudaches? Pois claro. Oe, que insinúas, Mumu? Que non te axudei? Mumu! Alfred! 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 Estabas a dormir? Que pasou? Que foi? Sucedeu algo? Que pasa? Nada, que Mumu está a dormir. Milo e Olga a facer os deberes e vin ver que facías ti. Pois ata que me espertaches estaba a dormir. Ai, pois xa non era sen tempo que espertases. Hai que aproveitar o día. Rita, és unha lareta. És quen de falar mesmo coas pedras. Iso é mentira. O que pasa é que me gusta compartir o que penso cos meus amigos para saber a súa opinión. Xa entendín. Ala, xa marcho. Que eu falo mesmo coas pedras? Como pode ser que digan iso? Tampouco é que latrique tanto, non hai dereito a que o digan. Eu falo normal se estou con xente. Non pretenderán que estea calada sen dicir unha palabra. Eu non falo coas pedras, a que non, Pedra? É verdade, Alfred tiña razón. Sí que falo coas pedras, pero como non me contestan, fáiseme moi aburrido. Paréceme que vou facer os deberes. Vou
Voulles demostrar que son capaz de estar calada. Non vou facer barullo ningún, e nin sequera vou pronunciar media palabra. Vou sentar ao lado de Milo e Olga mentres fago en silencio os deberes. Nin se van dar de conta de que estou ao seu carón. Pensas que é boa idea talalo? Talalo! Apetece que vayamos nadar no lago, Milo? Apetece. Silencio! Non vedes que estou a facer os deberes e teño que estar concentrada? Desculpa, Rita, xa marchábamos. Iso, perdoa. Que falta de consideración! Por certo, Olga e Milo, non iredes... Olga! Milo! Este lápis pinta de maravilla. Os lápis de cores gústanme ben aguzados, cunha boa punta. Rita, desde logo ter non tes remedio. Eu vou para o lago. Cando termine os deberes e a conversa co lápis, ves dar un baño connosco. Pero seguro que segues a latricar debaixo da auga. Como que vou latricar debaixo da auga? E desde cando faleu cos lápis? Os lápis non contestan. A que non, lápis, a que non? Estaba a falar cun lápis. E poderase falar debaixo da auga? Estou empezando a asustarme. Vai ser mellor que termine os deberes e que faga por estar un pouquiño calada.